Tamén quero que nos fales un pouquiño, ti me habías comentado cando eu era pequeno de que un pingüino meterase nun barco. ¿Qué? Un pingüino o algo así que no, se metera no barco. No. ¿Qué? Viñan os pingüinos que en África hai moitos. Biotas, outros se chamaban mascatos, que se chamaban pues, marineiros, e viñan enganchados na rede e a meter a bordo. Entonces, collemos un pingüino pequeno, quedámonos con ele, dábamos a comer, comía todo, pero cando viñamos para España, cando íbamos viajando ao Ecuador, que xa o Ecuador que iba aumentando a calor, pois pues, o tipo, tamén trouxemos un lobo marino, pois botou ao mar, se retirouse a rede e marchou. E o lobo marino tamén fixo o mismo, trouxémolo, xa pasaron, xa botou para arriba, claro, trataba ya calor e tirouse ao mar, e non o temos. Pero tamén trouxemos os calamares que pescamos aí, isto non. Sí. Andando en Suráfrica. Esta foto. Esa foto, sí, señor. Tremendos animales, non? Cales son os animales máis raros que viches no mar? Ah, bueno, o animal máis raro que vin é un que lle chamaban antigo, é que lle chamaban elefante, peixe elefante. Tiña as patas como se fora un elefante, tiña 20 centímetros, tiña 4 patas e máis tiña alas. Como? É tipo balena. Ai, sí, tiña alas. Tiña unhas aliñas pequenas, e chamabanlle peixe ou chamaranlle, no barco. E un peixe elefante, foi o único que lle volé, debía pesar as súas toneladas que nos costou traballo metelo e maftalo. Porque marchou vivo, Viña, canchou, non cancha a la rede, cando viña, foi a comer. Pero tiña esos pillaches moitos, non? Non, mortos, berro... Non, mortos non, digo moitos. De vez en cando sempre se colaba algunas redes, non? Pobre, a maioria do daquela peixe que se aproveitou, se non se aproveitaba daquela. Non nos metían as cabezas, nin esas cousas, non? Ah, isto andando en Suráfrica, andando nas Malvinas, e por Argentina, todos esses mares. Tu veches desa alguna vez algún problema con algún barco militar? Por las Maldivas, por ahí adelante. Además, estábamos no salir cuando fue eso de Inglaterra, como las marinas, estábamos pescando. Bueno, mandarnos separarnos de las Islas Malvinas, separarnos, pescar más contra la Argentina, pero nunca se metieron con nosotros. Vimos los barcos, pero no. De hecho, a ver, de eso era otras épocas. É normal, pero digo eu que eso non che chocaba moito estar pescando e xusto sabendo que a uns quilómetros, macho, había unha guerra aí. Bueno, non, porque non nos deixaban asolarnos eles, si, víanos, pero de lesos. A quilómetros. De feito, seguramente que tanto os argentinos como os... No mar non hai quilómetros, son millas, ou nudos, ou leguas, como chaman os ingleses. Los españoles, los gallegos, chaman de millas. Pois eso. Non hai quilómetros, cada milla son 1852 metros. Unha milla? Unha milla, son... 1800, o sea, son casi 2 quilómetros, unha milla. Casi 2 quilómetros. Vale. Pois falanos un pouquinho deste día. Aquí, que pescaxe dis un calamar xigante. Non, pescamos dos, un viaxe ou unha outra. Sí, pois, fálanos, esta carne... Este calamar mide o que é ese, o corpo, ese, mideu 3 metros e algo. E o resto destos, o máis largo, medía 12 metros. Foi porque había que arreglar el tema del vídeo, perdonar. E nada, vamos a seguir hablando. Estábamos hablando del tema del calamar gigante. Que nos podes contar? Nada, a ver, no arregle. Ainda había algo vivo. E casualmente hai un quinta un pouco máis grande que este, que está aquí, este, que está ou debe de estar na suela náutica en Vigo. Pescado por vos? Sí, pescado por nós, sí, pescado por las redes. Bueno, sí. Entende. Que as redes son estas. Sí, sí, sí. Este é o barco, non? Este é o labrador. Aquí onde... Este é a cubierta. Pensaba que isto era... Vale. Non, estas son as redes que están, que si, ven unha ruta e que son estas. Que as preparamos nos, claro. Pois mira ti, eu aquí estou mirando, isto é do teu servicio militar, non? Este foi no servicio militar, sí.
Ferrol. ¿Qué nos podes contar desa etapa? Porque Ferrol é un servicio militar que fixaches ti da Marina, me imagino. Sí. A Marina estaba en Ferrol tamén. Ferrol é un sitio moi importante en tema de embarcacións, polo que me teñen contado, tampouco vou falar moito para non meter a pata, pero ti que estuveches no mar, que nos podes dicir da túa época de Marina Española? Eu ando estuvo en Ferrol, pero estuvo no cuartel de estación, non estuvo embarcado. Fomos, cando estaban a milla máis de quinto, pois pues, iba a taquera. Ibas a facer coñer o remo e remar, e iso, e o grupo non sabía nin que era un remo. E iso non, non ven ao caso agora, porque foi unha época que usamos ali, e mandaronme a quedar ali, que dei na cociña, e botei ali que usamos. E, por certo, que tuve máis tempo na casa, tuve moito na casa porque por unha enfermedade, non por outra cosa. Pero 2 anos fixeron o tarde. Bueno, vexo que... 2 anos perdido na vida, porque para min, vamos, pero era daquela, sí. As reglas son as reglas. Hai que... Era o que había. Sí. Mira, aquí vexo outra foto túa cos teus compañeiros. Isto tamén era Marina? Na cociña do cuartel de manería. De marinería. Acordaste algo deles? Bueno, ora si os deixo nos conozco. Hai moitos anos. Si manda carais, porque aquí era des ben xóvenes, Non, non eran xóvenes, tenían 20 anos. Son moitos anos, non? Si, pero mira, por exemplo, esta foto onde é? Esta foto en Cádiz. En Cádiz, que estaba destomando... Pois mira, se lle da a volta, ven aí a fecha, mira. Mira ti. Sabe que era das Palmas para no 64, creo. Bueno, que ti recorreches moitos sitios, non ti? Cantos países coñeces? Ou cantas cidades coñeces, mellor dito? Porque países non, a ver, hai que reconocer que... Vale, conozco por conte 12 anos. En Sevilla, pois íbamos a Sevilla, ali... E dixo, iba un principio que iban ao barco a limpiar, e un día íbamos para ali, botan uns días, e tal, conozco algo. Hoxe en día, mellor, igual la conozco, pero bueno, hai moitos anos, xa. Listo. De Andalucía, pues también estuve en Málaga, también estuve en Málaga, pero de esto, claro, tuve varios puertos, pero o quiero morir, porque fue tan poco tiempo, no quiero tener Palmas, ni Tenerife, se deixen así las Canarias, Tenerife, las Palmas, Lanzarote, Fuerteventura, de eso estuve mal. Y bueno, normalmente íbamos a las Palmas a hacer gasoil, tanto en los barcos, de Cádiz, como después de aquí de Galicia. Claro. Pues ya tuvimos, pues mira, aquí en el Polo Norte, estuve en Irlanda, en las Yugas. La Irlanda del Norte... Que siguen divididas. Bueno, estuvimos en Escocia, en un pueblillo de Escocia, por desgracia, porque falleceu, un compañero en el barco, en un accidente, que era unha enfermedad, e tuvamos que levar ali e botamos ali uns días, dos ou tres días. Vou que levar alá. E logo nos dice que falleceu hasta chegar alá, foron 36 horas de navegando para poñer o primeiro cuarto para o pequeninho. Pois tuve en Canadá, na isla pequena que hai francesa tamén, tuve un hospitalizado, un avión, pois... Foi o barco, estuve andando, e non era solo. Depois fomos a pescar nos barcos congeladores grandes, que eran os que andaba eu prácticamente, fomos a Canadá, ao fletán, non ao bacalao. Ao fletán, e fomos hasta lá arriba de Escocia, hasta xa era o diablo que non podía pasar máis para arriba. Que tamén foi cando nos pasou isto, que tuvamos que ir a un cuarto aí, bueno, botamos ali 40 e tantas horas. A compañero levaron a chegar, pero bueno, cousas que pasan na vida en todos os traballos. Depois, pois estuve no título aí en Sudáfrica, estuve en Angola, estuve en la Ciudad del Cabo, bueno, en Guadivé tamén. Outra vez tamén íbamos para baixo, para África pescando, fomos un compañero e íbamos que levá-lo a Monrovia, non nos deixaron entrar,
viñeron a buscarlo. Casualmente o me falleceu ali. Pero bueno, cousas. Anécdotas que hai do... Porque o primeiro barco que foi na Suráfrica foi no 64 e foi no costa de Colombia. Vai pasar ao novo, Gijón. Saímos de Gijón, estábamos aí 4 ou 5 preparando o barco, que estaban ainda montando. E saímos de Gijón, entramos en Coruña de noite, e entramos a coller o maquinista. O que iba non quise seguir, e o que le dixaron a Coruña, pois marchaban para Cádiz, a Baixa Cádiz, e fomos aí casi un mes. Tamén, ese foi o primeiro barco que fun a la ciudad de Cabo. Que casualmente, ali, pois, o primeiro viaxe que fomos a terra, a Faría Casoy, antes de descargar o pescado, pois, unha maniobra que rompeu o breu unha pastilla que matou nos humanos. Foi o único que se entuve na miña vida. Botei 40 anos. Foi o primeiro home que nos morreu un barco e un accidente. E quedou un... E ali botamos bastante... Bueno, botamos dos ou tres días, enterrado e tal, e esas cousas que pasan. Sigues falando con algún dos teus antigos compañeiros? Cando me jubilei, isto sí, pero ora xa non, porque a maioría deles, algúns falleceron, eran compañeros máis grandes que tú, eran maiores que a mí. Tiña, tuve moitos, pero sí, ora houve moitos que xa era oito, así que non, ni que non é... Claro, a ver, é moi difícil manter o contacto, pero... Non estamos, porque aquí non vivo por aquí, vivo na Villa del Mar, non vivo na terra adentro. Claro, pero ti sabes que, eu digo que algún de vez en cando te lo visto, non? En todo este tema. Me casualmente a un compañero fuñe a un entierro, era a parte de Padre Marín. Cando? Sou ben xai, pois xai, leve aí, leve aí, leve aí, leve aí, leve aí. E os dous amigos máis grandes que tuve, eran máis grandes que a mí, pero eran a él e a máis xeonos como hermanos, pero ben queridos, non mal queridos. Xa, a ver, eu que distío, ao final o tempo a distancia separa a xente, porque é o normal. Estamos 12 anos, entón ese señor e outro de Moaña, que tamén falleceu, e fueronos, como se foron os tres hermanos, pero ben levados. Era un marinheiro, andaba de un ramete, pero non había nada de... non levaban de ben, vamos.